cultura, que este tipo de proxectos teñan así as portas abertas e as espacios tamén para presentalos, que parece mentira, pero tampouco é tan doado. Agradecervos por a vosa presencia, agradecer o apoio que prestades para estes proxectos e o ben que nos recibides nesta casa, e lle deixo un pouco a Aurora e a Pablo, que son un pouco as alabanzas de todo este proxecto. Este documental, bueno, eso, humilde, modesto, pero feito desde o corazón, feito sobre todo para a xente que nos abriu as súas portas e que nos abriu na súa casa, e nos contaron pois unhas historias que non é fácil de contar. Porque estas mulleres foron a columna vertebral da guerrilla da resistencia antifranquista e pagaron por selo. Estas mulleres, ademais, entregaron todo o que tiñan. Estas mulleres, desde a chaira, foron enlaces, axudaron os que estaban no monte, e algunhas subiron ao monte cando estaban en perigo. Entón, era preciso, recoñecer o seu traballo, a súa actividade, era preciso homenaxealas, e eu creo que hoxe, para min, esa é unha grande satisfacción. Hai que coñecer o pasado para pechar feridas. Isto foi, como comentamos, foi un proxecto ao principio familiar, é unha presentación o traballo de miña nai, que é a muller máis traballadora e o mellor exemplo que teño na vida, por suposto. E logo, como ela comentou, foi transformándose no meu proxecto de carreira, e logo foi crecendo, e gracias aos meus amigos de Mr. Misto, pois convertiuse nun documental de verdade, e agora pois estamos aquí todos para verlo.